Bos días, amigos. Que tal pasastes o día de onte? Agardamos que ben. A verdade é que fun a casa de miña nai e unha vez ali pois xa me quedei a xantar. Tiña unha costela de porco asada que che estaba ben boa. E hoxe, en Cociña para Todos, tentaremos facer a mesma receita. Pero como somos un tanto innovadores, faremos de guarnición unhas verduras en tempura. E aquí temos os ingredientes. A costela e logo para a sala, cenoria, cebola, tomate, uns allos e unhas poliñas de romeu para condimentala. Para a tempura, pemento vermello e verde, cebola e tamén xudías. E logo prepararemos dúas tempuras diferentes, unha xa mercada e outra máis caseira, fariña, cervexa e un pouquiño de levadura. Pois xa sabes que a carne de porco é moi rica en proteínas, de calidade e tamén en vitaminas do grupo B, pero diferenciase de outras carnes, como é a de tenreira ou de polo, que ten máis cantidade de grasa, xa vedes, toda a parte branca de aquí é a grasa da carne. E por iso recoméndase non abusar moito do consumo da carne de porco. Ademais, hoxe estará asada, iso significa que aumentará bastante o contido calórico do prato. E por outro lado, temos as verduras, que aportan vitaminas, minerais e fibra, pero como están fritidas, pois tamén o seu aporte calórico será máis elevado. Pois para poñernos a asar a costela precisamos unha bota. Aquí temos. Imos cortala así, en uns anaquiños ben grandiños. E para a sala poñémoslle unhas verduras. Neste caso, cenoria que imos cortar. E tamén a cebola. A cebola en 4 anacos. Así, en anacos ben grandiños. Para logo sacala cando estea a costela a medio facer e as verduras xa cociñadas. Precisamos sal. Como non, uns allos, uns dentes de allo, poñerémola ao lume, un pouco de romeu e tamén a aceite. E cubrímola ben. E agora pois imos cociñala a lume lento. Coido que uns 25 minutiños para que as verduras xa estean ben brandas e logo sacámolas. E a costela pois deixámola aínda máis tempo, 1 hora e cuarto ou hora e media, para que siga asándose moi lentamente. Agora temos as verduras xa ben tenras, pero xa vedes que tanto a cebola como o tomate e a cenoria xa están ben brandiños. Con un garfo pisarémolos e faremos pois unha especie de puré. E agora as tempuras. Falamos de que íbamos preparalas de dous xeitos. Pois con unha fariña xa especial de tempura engadimoslle nunha cunca. E agora auga. Damoslle unhas voltiñas e aquí o que buscamos é ter unha masa pois que non estea moi espesa e tampouco moi lixeira. A tempura é unha técnica oriental e utilízase sobre todo tanto para fritos de marisco e de verdura. E agora, se non temos na casa este tipo de fariñas, pois podemos facela con cervexa ou auga con gas. Levadura de panadería que vai facer que nos aumente e fariña. Temos que buscar que nos quede cunha consistencia que logo, cando queiramos pasar as verduras por esta masa, pois que queden pois con un rebozado todo ao seu redor. Desta sí que precisa un pouquiño de sal. Temos xa as dúas preparadas e ben vedes que en pouquiño tempo se poden preparar as dúas masas. Deixámolas repousar uns 15 minutiños e logo rematamos de fretir estas verduras. Como vedes, xa estamos coas verduras da tempura e cortamos as xudías así, en tiras. E temos os pementos vermellos, os verdes e a cebola cortados en aros. Engadímoslle unhas verduras aquí. Rebozámolas ben e agora no aceite ben quente fritímolas. E tamén, xa vedes, unhas tiras de xudía. E deixámolas que se fritan ben polos dous lados e que queden ben douradiñas. Unha vez ben fritidas estas verduras, escorrémolas ben
E tamén poñémolas nun prato con un pouco de papel para sacarlle toda a graxa. E agora, pois, o mesmo, pero coa outra tempura, coa que fixemos coa fariña normal, a levadura e tamén a cervexa. E mentres, imos esmagando e facendo un puré coas verduras de asar a costela. Temos a costela xa ben asada, de feito porque asamos moi lentamente, 1 hora e media polo menos. Agora poñemos así nun prato, unha cullerada do puré que fixemos de asar as verduras. A costela aquí nun prato para que nos vaya quedando toda a graxa e non poñela no prato donde vayamos a comer. Escoitades como soan? Ben, pois é que están moi crocantes no seu punto. Aquí temos o prato xa rematado, unha costela de porco asada cunha tempura de verduras. Sí, pero non debemos esquecer que se trata dun alimento fritido e por iso o seu valor calórico é elevado, así que é recomendable que o seu consumo sexa ocasional. Pero é importante aprender a facer unha boa fritura. O primeiro é que debemos de empregar un bo aceite, por exemplo, un aceite de oliva, xa que aguanta moito mellor as altas temperaturas. Despois, cando vayamos a introducir os alimentos no aceite, é importante que estea ben quente, porque así se formará unha capa na superficie e impide que o alimento quede con moita graxa. E despois, como fasti sempre, é importante escorrelos ben en papel absorbente.